benvidos e benvidas, bo día a todos. Agradecervos sobre todo a vosa participación como voluntarios e tamén como aprendices de carpinteiros de Ribeira. Para o Concello de Outes en xeral e para a veciñanza carpinteira de Ribeira históricamente é un feito de grandísima relevancia, posto que foi sustento para todo o Concello durante moito tempo. Non é ata mediados do século pasado que a introducción dos novos materiales perdeu esa forza e esa industria que tiña. Outes chegou a ter case 50 carpinterías de Ribeira en toda a súa costa e como dicía, este proxecto, o museo, ten esa relevancia para que a veciñanza de hoxe en día e tamén os visitantes descubran a Outes como berce da carpintería de Ribeira que descubran esa historia e ese pasado que nos axuda tamén a entender o presente. O museo é un espazo museístico e o que queremos é, con este proxecto, darlle contido ao longo de 3 anos. En sí, o obxectivo deste obradoiro e deste proxecto é recuperar ese San Cosmeiro e preservar o patrimonio inmaterial da man tamén do noso mestre Santi, do coñecemento da carpintería de Ribeira, de como se traballa. En todo caso, moi agradecidos dentro do Concello de que formedes parte deste proxecto, moi agradecidos como dende o primeiro momento de todo o traballo que estábamos facendo con Terra de Outes por levar adiante este proxecto conxunto e agardo que vos guste e que aprendades moito. Quero dicir que este curso, para a xente que teña un interese profesional, tamén lle vai valer. Por qué? Porque hai moi pouquiña xente, hoxe en día, da que os asteleiros podan botar man. Entón, quero dicir que quen veña este curso con perspectivas profesionais, non só como aficionados, que é o que somos nós, tamén está en bo sitio. Eso quero deixar claro. Isto non é unha formación reglada, isto non é unha FP, non está feito pola Consellería de Cultura, ni nada disso. Fai na Terra de Outes, co Concello e coordinados, por suposto, polo mestre carpinteiro. Aproveito para dicir que isto está financiado por os fondos europeos xunto que a Xunta de Galicia, concretamente a Consellería de Pesca. Son fondos europeos, vou non ler, do FEMPA. Para acceder a estes fondos, nos accedemos por unha parte que se chama da cultura mariñeira. Estamos financiados porque preservamos esa cultura mariñeira, preservamos as embarcacións tradicionais e o que queremos preservar tamén é a propia carpintería de Ribeira, que é un ben inmaterial que está declarado BIC, ben de interese cultural pero inmaterial, aparte de eso, de los carpinteiros. Bueno, bons días e benvidos. Para min, vir aquí significa unha oportunidade. Agradezolle ao Concello que teña e a asociación que teña depositado en min a confianza. Espero que chegar á altura das expectativas de compartir con vos conocementos de carpintería. Hoxe hai unha explicación un pouco genérica do que é a carpintería de Ribeira, porque a veces hai conceptos que non quedan moi claros. A veces, antiguamente, e hoxe bastante desconocida, e antiguamente a carpintería de Ribeira incluso estaba considerada como carpintería dos que non eran bons para outros oficios de carpinteiro. Para mí todos os oficios teñen o seu valor, non hai un especialmente máis importante que outro, pero realmente o oficio, como calquera, penso eu, pero falo neste caso da carpintería de Ribeira, que é o que conozo, é un oficio de ciclo largo, digamos. Non é algo que se poida aprender en un ano, digamos. Ten un oficio, ten moitas condicionantes
a madeiras, as ferramentas, cálculos estruturales. Entonces, é un oficio que, ao ser de ciclo largo e de ter moita base, pero que xenera un empleo de calidad. Para poder traballar tú necesitas estudiar, non é hoxe en día os estudios son máis, bueno, pois hai máis teoría, hai moitos máis medios. Antes era ter a admisión directa de aprendiz, entre o aprendiz e o oficial, o maestro, pero necesitas unha formación larga e iso te garantiza que, bueno, tú tes esa formación encima, con o cual a calidad do traballo como carpinteiro, o teu propio traballo, pois é un traballo de calidad, non é un traballo que poidas rotar facilmente. Por lo tanto, ten moito de artesano, pero tamén ten moito de industrial. Por que? Porque nós estamos aquí ahora nun espacio museístico que antes era un esteleiro, que necesitaría unha concesión administrativa, que necesitaría, non sei se estes ou outros movimentos maquinaria industrial, que non é unha inversión pequena. Necesitas espacios grandes, necesitas poder mover os barcos pois con medios, andar con andamios, con plumas grúa, con grúas puente. É unha actividade artesana e industrial ao mesmo tempo. Hoxe en día hai moitísima maquinaria, e hai incluso pois o CNC, non cabe duda que todo eso axuda a facer, e hai novos materiales. Pero hai apartados, me chamou a atención nunha visita, bueno, nun intercambio con centro formativo nun asteleiro en Francia, na Bretaña francesa, que había un home na proa do barco traballando con a isola. Non sei se conocedes a isola, é unha especie de sacho, logo a miraremos, que creo que hai aquí alguna. E é un instrumento antiquísimo, pero hoxe en día hai zonas no barco en que non te entra outra cosa, ten que ser a isola. Vale, por lo tanto, e hai que dominarla, claro. Por lo tanto, estamos falando dun oficio artesano. Nun barco, digamos, cada unha destas cuadernas, o costillaje do barco, son distintas. Mecanizar eso, industrializalo, é difícil. O sea, hai situacións en que non podes... Fai falta, digamos, infantería de marina. Al final hai mucho dron, hai mucho tal, pero al final tiene que entrar allí o soldado de tal, ir coa arma e tal. Quer dicir, fai falta unha persona que faga os traballos. Entón, o barco, cando son de cuberta aberta, que son barcos que non teñen cubierta de babor estribor, é dicir, que pode almacenar agua, fan esta proba, enchana de agua, o barco ten unhas cámaras de flotabilidade, te obligan a poñelas. Nas embarcacións tradicionales ahora obligan moito nas dornas así a meter uns corchos. Teños visto, quero dicir. Sí, porque te obligan, como son se chaman embarcacións sin cuberta, poden ter media cuberta. Son embarcacións, dentro do punto de vista de seguridade, pois peligrosas nese sentido. A agua que che entra a bordo te la comes toda, non? Entonces teñen que estar obligatoriamente, para non facer ningún tipo de modificación nos barcos tradicionales, pois se obligan a meter unhas espumas ou debaixo das bancadas ou nos costados repartidos, vale? Se dá permiso para hacer isto no puerto, ter uns medios disponibles por se lle pasa algo ao barco levantalo, é dicir, é unha actividade que se va máis alá do que ti fagas coa trencha no teu mundo, coa trencha o sábado pola tarde, ali no teu taller ou os días de traballo. Isto se chama medio casco. Se chama medio casco porque non estamos facendo un costado do barco. Hai un plano de crusía que va de proa a popa e divide o barco en babor e en estribor, vale? En dos costados que son simétricos. Entonces, tú cando fas o medio casco e fas os planos, en realidad, con que fagas
medio costado, o outro vai ser simétrico, non andas a repetir, claro. Estas tablas van a ter todas un espesor determinado, normalmente o máis cómodo é que teñan todas o mesmo espesor, e entonces te vai dar cada unha delas un corte longitudinal do barco, unha línea que se chaman líneas de agua. Cada plantilla destas te vai dar, mirades aquí a figura que fai, non? Esta é o barco visto a esta altura, desde arriba, vale? Sería unha planta. Esta é a segunda tabla, a terceira tabla, a cuarta tabla, a quinta tabla. A esa altura te tes esa forma. Na siguiente altura tes esta forma. Na siguiente tes esta outra. Vai en sendo, mirades. Da parte de abaixo da quilla hasta a parte superior. Estas líneas se chaman líneas de agua. Por qué? O barco cando flota no mar, a línea donde o barco corta co mar está formando unha línea de agua, e iso te forma un perfil determinado. Canto máis cargues o barco, a línea de agua te va variando, non? Se cargas o barco 10 centímetros máis para baixo, isto é como se cargáramos o barco nada, con pouca carga, pois esta línea de agua cero. Que cargamos máis, nos faría esta línea de agua no barco. Realmente nos barcos hai os cascos dos barcos ten dúas partes fundamentales, un que é a que vai metida no mar e outra que é a que vai fora do mar. A que vai metida no mar chamase obra viva e o que vai por encima da agua chamase obra morta. A obra viva vai a dar ao comportamento do barco, as formas hidrodinámicas que teña, que o barco vaya máis lento, sea máis estable, sea menos estable, de acordo? Porque pode ser máis ancha, canto máis ancho, se entende que canto máis manga teña, máis estable vai a ser. Canto máis eslora teña, máis rápido vai a ser, vale? Ti empezas a facer o medio casco, empezas a lixar, e dicías, non, o teu gusto, máis ancho, máis redondo na proa, máis... Claro, pero se fago ao meu gusto, ese barco igual non flota. O presado é unha función que cando ti colocas as cuadernas, ti fixeches as cuadernas a partir de secciones, de planos e demais, pero cando tú lle vas a colocar a tabla, puede que alguna sección te pasaste ou non colocaste ben a sección no sitio, ou lle falta madeira, entón digamos que tes que afinar todas esas líneas que unen as cuadernas. Eso chamase aparexado. As cuadernas, por principio, teñen que ser simétricas o que se chama o plano de crujía, que é o corte longitudinal de proa a popa, digamos, costado de babor, costado son os lados dos barcos, de crujía, costado de estribor, costado de babor, ten que ser simétrico. Entón, a cuaderna, cando a colocas, cando a fas, cando a sitúas, pode tener imperfecciones, porque atornillache mal a cuaderna, ou marcase mal coa plantilla, ou levan uns falsos escuadros todas as cuadernas, que non van cortadas a 90 grados. Bueno, pois eso, unha vez que tes todo armado, tes que alisalo todo, digamos, para que funcionen ben as tablas. O fasquiado. O fasquiado fasquía a apariencia que dá, vale? Pero aparte de eso, a fasquía é un patrón específico que tú sacas para sacar mediciones das tablas, de acordo? Que iso é unha técnica dentro da construcción de embarcacións que é o fasquiado, é facer uns patróns, digamos, de pezas, vale? Coa terminoloxía tamén pasa unha cousa interesante, que o que eu lle chamo banzo, o que eu conocín sempre por banzo,
Pois en outros lados chamanlle tracas. Sí, é E realidade. na construcción naval, como non foi, que esa é Ah, outra das teimas que houve sempre na construcción naval en Galicia, non había formación técnica nesto, reglada. Empeza a ver agora, esta peza, vale, a curvatura que ten. Suele ser madeira que non ten utilidade para a industria do mueble. Por qué? Porque aí buscan pezas normalmente canteadas, dereitas e para producir, vale? E aquí é todo o contrario. Volvemos ao carácter artesanal, porque son pezas únicas, e ao mesmo tempo o carácter industrial. Vos mirar aquí os maquinillos para cortar isto, que vaya o alto que ten que ter a folla de cinta, esta cinta que hai por aquí, para poder cortar isto. De feito, aquí mirades, por exemplo, isto, aquí mirades o plantillaxe, os patróns e como se van buscando as pezas. Claro, está casi en 90 grados esta peza. Por que se busca así? Porque a resistencia da madeira, a madeira é un material que técnicamente chamase anisótropo. Anisótropo quer decir que non é, digamos, homogéneo en toda a súa estrutura. Entón, depende da orientación da fibra de crecimento do árbol, ten unha resistencia ou outra. Isto añade complexidade ao traballo, porque tú tens que seleccionar as pezas, estas pezas hai que cortalas en proceso, almacenar isto non é poñer unhas encima doutras, telas que ter estiradas para ir buscando coa plantilla a peza que mellor se adapta, vale? É un pouco o traballo do carpinteiro de Ribeira. Fixaros esta peza aquí, casi fai 90 grados. Mirad aquí. Vale. E volvemos ao carácter industrial. Aquí están 50 porque nun centro formativo e os 50 sacan, pero normalmente son 2 e quita, bueno, para aí. Vale, as prácticas que pagamos, moitas delas, pois, serán realizadas especificamente para facer un sangosmeiro en pequeno. Non sei se vos explicaron tamén o proxecto en sí. O proxecto así de aquí é as prácticas que pagades que formen parte tamén dunha réplica dun sangosmeiro a escala manejable por todos nós. Que vos dea sobo facer unha cuaderna, ou dea sobo ou empezala, ou saber do que se fai. As fases de construcción sí que van estar, o sangosmeiro vai estar aquí, en distintas fases de construcción. Hai unha primeira fase que seguramente estará ca quilla e cas cuadernos, e hai unha segunda exposición, ainda en construcción, e ainda hai unha terceira volta, se non me engano. Co cal, imos ver, digamos, o que estamos facendo na maqueta, tamén imos ver a escala real, non? Entonces, faremos algo da caixa de cuadernas, da maqueta esta que estamos falando, faremos algo de clavar, se fala aí da clavazón, da sujeción, de fasquiado. Ten de interesante e da apuesta por parte de todo o mundo, entendo eu, do esteleiro, do concello, da asociación. Fixados que traer un barco a media construcción do esteleiro, traer aquí en 3 ocasións, hai 2 e a terceira me parece que é a botadura, porque é para botar aquí. É dicir, que estás medio construindo e coller o barco, traerlo aquí e mostrarlo aquí. Vale, esa é un pouco a filosofía do proxecto. Tu podes traballar, depende a envergadura do barco que estés facendo, coa madeira verde. Ou podes traballarlo coa madeira seca completamente. A madeira seca completamente, en secado natural, se establece máis ou menos 6 meses por centímetro de hueso. Toda a madeira comercial que hai, o secado ten parte natural, pero ten parte de secadero. Vale? Entonces, o secadero te acelera moitísimo tempo o secado. Pero isto, os secaderos non te meten isto en secadero. Porque secaderos
son fornos, entre comillas, que pode ser con vapor ou con... Teñen estufas, convección de aire, vapor, e os secaderos, claro, teñen que enchelo para meter, e ti non enches secadero, é como se metes material nun trailer, se non enches te sale la carga carísima. O mar, a agua salada, o que fai, e a agua dulce tamén, pero nos aquí tiñamos o mar e botábamos no mar. Vamos a ver, a agua que fai cando o árbol está cortado verde, digamos que está cheo de azúcares do sangre do árbol, da savia. E eso atrae a bichería todo. Vale. Saca iso. Entonces, si ti metes agua limpa que se move, non estanque, senón que se está movendo continuamente, vai vaciando, digamos, os vasos todos, as venas e lle vai entrando agua limpa. Con lo cual, a madeira vai ser menos atacable. Menos atractiva. E ao mesmo tempo, non a estás secando o sol. Se volve máis estable, entendedes? Nas materias primas tamén, frente a outras carpinterías, ten as embarcacións están metidas na agua e, concretamente, as embarcacións marinas xa non é agua dulce, é agua salada, o cal os metales, calquera elemento que ti coloques, se va a oxidar, vale? Entón, tú vas a utilizar metales para a unión, elementos de unión, que leven algún tipo de tratamento para a oxidación. Porque a oxidación ten o problema de que oxida, pero ao mesmo tempo esa zona de oxidación podra a madeira, vale? Que é o problema dos metales que non son aptos para o mar. Entón, tú vas a utilizar tornillería de bronce, clarísima, vale? Bronce, tú podes utilizar cobre, remaches de cobre, vale? Tú podes utilizar acero inoxidable, pero acero inoxidable ten que ser en calidad A4 ou 3DC6. Galvanizado, que é o máis tradicional. Fixados aquí que tamén a sección do cuadro, do clavo, é piramidal. Bueno, piramidal na punta, pero ten sección cuadrada, vale? Logo traballas con fibras naturales tamén na carpintería tradicional, que son fibras de lino, aquí neste caso, o que se fai a estopa, vale? Bien, a elaboración a tope. Isto é o que falábamos antes da popa de estampa, esta é unha popa dunha adorna, non sei se conocedes o desafío a tope, se vos sona. Bueno, foi un proxecto que se fixo a través de Culturman, me parece, cando era Federación Galega, tiña outro nome, que era construir unha serie de dornas, isto é unha dorna, que está feita a tope. As dornas clásicas teñen construcción a calime, como esta que tedes aquí, pero hai algunhas zonas que teñen a dorna a tope tamén. E se vos fijades, e sodes capaces de apreciar, non sei na calidad da imagen, miraredes que estas tablas están todas, primeiro, teñen formas, mirades, diversas ao largo do barrio, e ao mesmo tempo aquí teñen uns ángulos, aquí hai unha tabla que ten un ángulo, aquí hai outra que ten este ángulo, aquí ten este ángulo. Este ángulo que ten aquí non é o mesmo que o que ten aquí, vai variando co largo da tabla, digamos, vale? Esta é a construcción a tope, quizás sea a máis compleja. Aquí, o máis conocido aquí son as dornas e o bote anguleiro o bote carocho que se chaman na desembocadura do Miño, vale? As chalanas, que é un tipo de construcción das Rías Baixas, tamén van en tingladillo, van montadas en tablas formando
como se foran tellas solapadas, vale? É outro tipo de construcción, máis sencilla, con contrachapados. Cando miramos antes as contrachapados, supoño que sabedes o que... Cando falamos antes da selección da madeira, das pezas, aí temos un problema. Temos que buscar a madeira, temos que tela localizada, que non la corten, vale. Hai unha evolución de todo eso, é un problema, porque ti tes que coller ese proceso, te la tienen que vender ese proceso, cortar ese proceso, si queres que seque, ten un tempo de almacenaje, vale? E as medidas das pezas son limitadas aos árboles. Si ti, un sistema de construcción que podemos facer é con contrachapado. O contrachapado é un material industrializado. É madeira, pero son láminas de madeira colocadas unhas a 90 grados con outras e facendo tableros. Tens que traballar con contrachapados que sean marinos, vale? E podes facer en certo tipo de embarcación. Esta embarcación que vos falei antes de que fora para as fragas do ano, vale? E está feita en contrachapado, ten un cuadernaje en pino e todo o demás é contrachapado. O laminado ven sendo un contrachapado, pero que ti faz, os contrachapados que ti compras teñen a forma plana e logo ti o cortas e o vas adaptando. Pero, digamos, ese faz un contrachapado coa forma do barco. Ti construyes o contrachapado, porque é desta maneira. Ti colocas unha serie de fibras, aquí se mira, de láminas de madeira en un sentido, encoladas sobre láminas de madeira que van en sentido contrario. E iso dalle unha resistencia estrutural abismal. Estás traballando con madeira de almacén. Non tienes que andar a buscar piezas especialmente que teñan esa figura, vale? De feito, aquí mirades, por exemplo, aquí hai unha peza que é unha cuaderna e esta cuaderna está feita a base de láminas, vale? Esa é unha técnica que se chama laminado. Tamén se traballa con vacío e con infusión. Volves ou sellas con esta cinta negra que hai aí onde ti fas a bolsa para que non escape o aire, absorbes o aire, eso apreta e eres capaz de apretar pezas que non tes outro sistema a veces de torniquetas ou de puntales, vale? Este é o traballo con vacío e o traballo con infusión é este mesmo sistema de vacío, vale? Pero ti a esto lle añades un tubo de salida que vai a un caldeiro donde tes unha cola e polo propio vacío va a absorber esa cola. A listonada é unha técnica na que o que faz é meter secciones de madeira moi pequenas, un listón, que van encolados uns cos outros, un listóns, pero de espesor considerable. Aquí mirades o tipo de alistonados que pode haber. Mirades aquí que pode ter uns rebaixes aquí de unha media caña, aquí ten un machiambrado, mirades, e tú vas encaixando listones de madeira un con outro e vas conformando a peza. Eso dalle moita resistencia estrutural, te evita moitas cuadernas, se vos fijades aquí neste barco está listonado e ten 4 cuadernas. Este é un modelo, este é o que falábamos antes dun barco de 2 proas. Bueno, outro sistema que hai tamén que chaman coser e pegar. Coser e pegar é facer embarcacións sencillas, accesibles, vale? E é únicamente unir as pezas. Isto é o que vos falaba antes, un carocho, un anguleiro. Vos fijades que van montadas tamén unhas pezas encima de outras, non van a tope, vale? E están unidas simplemente, isto está acabado, pendiente de pintado e demais, pero está unido con unha fibra de vidrio, que pode ser unha fibra vegetal, que hai en lino,
y vai pegado, y non lleva nada más. Con lo cual, ten a súa... o seu encanto tamén, vale?